Fin da campaña do Día da Nai en Ribeira, os empresarios locais pecharon esta promoción cos sorteos dos 1.000 euros e dos vales de compra onde houbo máis de 3.000 participantes. Onte foi o Día da Nai e os agasallos estiveron moi presentes ao longo de toda a xornada. A Asociación de Empresarios de Ribeira apostou pola súa xa tradicional campaña coa que se quere promover a compra no comercio de proximidade e hoxe sortearon os premios. Rosana Albeira foi a afortunada que se fixo cos 1.000 euros e tamén se deron a coñecer os gañadores dos vales de compra no Gadis de gasolina e dunha cea para 2 persoas. A entidade destaca a boa acollida que tivo a campaña. Temos unha valoración moi positiva, estamos falando de casi máis de 3.000 registros, máis de 5.000 tickets de parking que tamén se puxeron nos comercios e máis na hostelería para que tamén a xente pudera aparcar nos aparcamentos do Concello. E, en este sentido, estamos super agradecidos en toda a participación, tanto a nivel de Concello como de concellos limítrofes que se sumaron a esta campaña. Tamén tivemos moi positiva o tren, que tamén foi, digamos, un acerto esta campaña, non? Aunque o sábado o tempo non axudou moito, pero, a verdad que tuvo moita participación. E sinalou que a asociación seguirá traballando neste camiño. Seguindo dinamizando, apostando por Ribeira, polo comercio local de Ribeira, que a xente se implique en Ribeira e neso nós temos que poñer as ferramentas oportunas para que a xente disfrute comprando en Ribeira, non? Que ao fin e ao cabo é, digamos, o noso traballo que levamos a cabo todos os días. En este sentido tamén agradecer a colaboración do Concello, da Xunta de Galicia, que tamén gracias a estas administracións podemos levar a cabo todo este tipo de actividades, non? Un dos principais obxectivos da entidade é promover o consumo no comercio local, meta que se volve a cumprir nesta campaña do Día da Nai. Notando que cada vez hai máis participación neste tipo de campañas, sabemos que son campañas moi potentes. En este caso estamos falando dun primer premio de 1.000 euros para gastar entre os comercios, hostelería e restauración aquí en Ribeira. Estamos falando tamén de dous vales de compra para gastar no supermercado Gadis, co que tamén ao cal lle temos que dar as gracias, un vale de 50 euros para na gasolineira de Cepsa e despois tamén unha cena que tamén agradecemos a colaboración de JJ Chicolino, que nos colabora tamén con nós en esta iniciativa, non? Agora, a Asociación de Empresarios ten a vista posta nos meses do verán, con diferentes propostas xa asentadas que regresarán un ano máis ao municipio para dinamizar a economía ribeirense. Nós estamos preparando a Feria dos Coches Eléctricos, que este ano tamén vamos a ter algunhas novedades, ven o Viamare, resulta que si, o tema do verano é bastante complexo para a asociación, un traballo moi importante que, seguimos levando a cabo satisfactoriamente.